Bueno, pois nós somos Aspergillus de Coira. Vimos de Coira, que é unha aldea que está no concello de Ames, a Coruña, Galiza. Pois nada, nós somos unha serie de xente que levamos moito tempo metidos neste negocio do rock and roll galego. Nos dedicamos durante moitos anos a facer bolos con un mogollón de grupos. Decidimos xuntarnos para explorar un pouco as nosas inquedanzas creativas e sonoras. Así saliu Aspergillus de Coira. Pois hoxe, a verdade é que moi ben. Foi unha tarde moi divertida, ademais, compartindo aquí na zona de camerinos co resto de grupos. E despois parece que ameazaba un pouco con chover, pero finalmente escampou. Saímos ao escenario e a verdade é que a xente respondeu moi ben. Eu estou moi contento coa actuación. A verdade é que a organización tamén fantástica. E que podo dicir, que pasamos realmente ben. Que facemos, e que é un pouco, creo que difícil de explicar. Nos, eu diría que é un rock alternativo. A verdade que non, sabes, non che podo dicir un estilo. Somos bastante contrarios das etiquetas, penso eu. Entón, a nos, a verdade, se hai que agrupalo en algo, é eso, rock alternativo en galego e de Coira. Pois mañá mesmo imos a Vila de Cruces, non? Ao Cruceiro Rock. Despois a seguir cunha serie de concertos para logo entrar en setembro tamén con outros concertos que non me lembro agora mesmo, pero despois volver a estudo e gravar pois, o que sería o noso primeiro disco. Gravamos xa 5 temas, gravamos inicialmente 3 dunha pequena maqueta que fixemos, e aínda que xa participamos en moitos proxectos musicais antes, agora con este novo proxecto no cal aproveitamos para desbarrar un pouco e divertirnos, facer un pouco que nos dá a gana, pois entramos en estudo en setembro e a partir de aí sairá, pariremos o noso primeiro disco de Aspergillus de Coira. Que próximamente nas mellores tendas do país. Bueno, ata outro día, grazas pola entrevista. Un saludo moi forte aquí para os amigos e amigas de GZ Música. Forte. Ata outra.
diciendo hora de marchar, pero no vamos más allá de llegar un mes, colegas, seguimos acá. Llegaste. O a Choiva, que no remate a noite. ¡Hostia!